Chantada non se entendería sen 2 ou 3 festas tradicionais, e unha delas, posiblemente a máis importante, é o Folión de Carros. O día do folión para nós é o día de Chantada, pero é o día dos carroceiros, é dicir, ese día os carroceiros sempre teñen algo aí que é o noso día. Esa imaxe nos produce unha emoción con relación á súa orixe, a eles mesmos, a súa orixe como persoas, como veciños de Chantada. Ese día se produce a chantainaz, que é unha emoción compartida, e o día seguinte desaparece no territorio, todo eso se diluye no territorio hasta o ano que ven. Eu tuve unha sorte de nacer e de vivir a miña infancia nun barrio tremendamente carroceiro. Esa maxia que xenera unha vez ao ano de que te xuntes en pandilla para construir algo común, que teñas que pedir moitísimas cousas de atrezos, de vestiario, etc., para conseguir que o folión vaya adiante, pois é moi grande, non? Esta imaxe repítese cada mes de agosto, o sábado véspera das festas patronais de Chantada, desde tempos inmemoriais. Xa temos no ano 1835 un programa de festas onde xa fala do Folión de Carros. E despois todos os programas de festas, incluso, moita bibliografía e documentación que nos fala xa do tradicional Folión de Carros de Chantada, que é algo emblemático, algo típico e único en Galicia. Pero para falar da esencia do Folión de Carros de Chantada, hai que remontarse moitas décadas atrás, tantas que nin sequera hai documentación acreditada máis aló do século XIX. Se tú colles o tema que se representa como símbolo do orixen que tes, claro, o mellor vas aos gremios porque non é o sitio máis cercano, pero se tú colles o carro, por exemplo, como elemento para mirar o orixen, é moito anterior. Autores, historiadores e documentación recompilada polos propios chantadinos sitúan esta tradición na Idade Media, cando os gremios abandonaban por un día o seu illamento para exhibirse nesta manifestación popular conxunta. Que está registrado e hai documentación no ano 1933, nesas festas utilizábase, por exemplo, unhas carrozas como moi monotemáticas, por exemplo, dedicaban a guitarra, facían unha guitarra moi grande, disfrazadas de andaluzas, por exemplo, eran cousas así. Iso xa foi evolucionando un pouco máis, depois da Guerra Civil, nos anos 40, xa empezou outra vez a funcionar, e si aí xa se foi recuperando un pouco a arte gremial dos comercios, antigos oficios, etc., hasta hoxe. Carpinteiros, ferreiros, panadeiros, muiñeiros, así ata unha longa lista de artesáns da época desfilaban polas rúas da vila cos seus carros, tirados por xugadas de vacas ou bois. Era o día para dar fe da súa existencia, unha mostra etnográfica que se mantén viva co paso dos anos, transmitíndose de xeración a xeración ata os nosos días. O Folión de Carros de Chantada non é un desfile de carrozas, non ten nada que ver cun desfile de carrozas, sino que haxa carros que desfilen. Parte dunha imaxe mental que se quere compartir para provocar unha emoción colectiva. O folión deixou de celebrarse algúns anos, retomouse de novo no ano 1949, 40 anos máis tarde, no ano 89, é cando se funda a Asociación Cultural Amigos do Folión. Desde ese instante, o colectivo colle as rendas e dá un pulo importante á celebración deste festexo. Víamos que esmorecía o folión, que se estaba apagando, e un grupo de amigos xuntámonos un día ao redor dun prato e decidimos montar a Asociación Amigos do Folión, e a partir daquele momento volveu a resurdir o folión como está esplendoroso nestes últimos anos. Na súa divulgación e expansión tivo moito que ver a declaración de festa de interese turístico galego, que despois de varias tentativas por parte da Xunta de Galicia, chegou finalmente no ano 2002. Que antes o origen desto todo eran os barrios, o sea, as zonas de extrarradio, de Chantada, o sea, a zona do convento, a zona de Zaquín, eu que sei, incluso as parroquias, as aldeas tiñan moito tradición no que é a elaboración dos carros.
cando tiña, creo que, me parece que 15, 14 anos, no meu barrio, da zona de Zaquín, como todas as pandillas, xuntábamos no mes de verán, en xullo, agosto, xa empezábamos a idear o que era formar parte da carroza. O sentimento de carroceiro vai forxándose aquí, entre madeiros, puntas e martelos, no taller que cada ano se improvisa no mercado gandeiro da vila para construir os carros que desfilarán semanas máis tarde no agardado desfile. Un sentir que comeza desde neno, primeiro como simple aprendiz, logo como constructor e finalmente como mestre carroceiro, o soño de todo cativo chantadino ligado a esta tradición. E cando vas a un carro, eres un pinche escoba, dicir, eu cando non era carroceiro era un pinche escoba, era vai polo pincel, barre isto, limpia isto, e era o que eras. A día de hoxe xa eres un carroceiro. Eu empezo desde pequeno, eu vía que o meu pai xa me metía en calquera carroza dos amigos ou das que facía ir, pois vai involucrando. Despois vas crecendo e xa vas meténdote en pandillas, amigos, bueno, un pouco aí, cada ano vas cambiando. Cada grupo ou pandilla de amigos, como se definen os propios carroceiros, están liderados por mestres facedores. Dirixidos e organizados por eles, cada grupo vai levantando a estrutura do seu carro. De simples bases de madeira construen carrozas que superan, algúns casos, os 5 metros. Antigamente facíanse sobre o carro do país, pero é a partir dos anos 60 cando se incorpora a primeira plataforma. Eso permite que a representación xa non teña que ser o carro como complemento, sino que se pasa a facer a representación prácticamente na totalidade en riba da plataforma na que se adornou. O porqué dese paso cuantitativo ou cualitativo, quizáis para mostrar un pouco máis amplitude, para mostrar novos aspectos que xurdiron tamén nas construcións. Pero nesta evolución e adaptación aos tempos, séguese a manter as orixes do carro noutros elementos constructivos, visiblemente recoñecidos na fase decorativa. A máis gratificante para os facedores, en a que se involucra a todo o pobo. Os carroceiros son mediadores en canto a que esa imaxe mental queren construirla, tienen que mediar ca xente da comarca para que llo facilite os temas, os recursos para poder construílo. Esa é a verdadeira maxia, que está involucrado todo o mundo. Ao longo de todo o ano as pandillas buscan nas casas dos chantadinos máis maiores materiais da época cos que darlle maior realismo ao carro. Fanse con apeiros, mobles, roupa ou mesmo periódicos vellos. Remóvese nos baús e nos recordos por toda a comarca facéndoa tamén partícipe desa esencia. É algo que nunca se pode explicar porque é un traballo inmenso, inmenso que nadie sabe, que hai veces que chega alguén e te di, bueno, isto é unha animalada, isto é o de sempre, pero nadie sabe o traballo que hai detrás. É o esforzo dun pobo que tenta manter a memoria perdurable dos seus antepasados como un recordo vivo no presente. Tras un longo ano de intenso traballo, chega o tan agardado día onde aflora o sentimento de identidade colectivo de centos de chantadinos. Este antropólogo defineo como a chantadinidade. Ese día se produce a chantadinidade, que é unha emoción compartida, e o día seguinte desaparece no territorio, todo eso se diluye no territorio hasta o ano que ven. Pola tarde os carros participantes vanse colocando un tras outro para deleite do visitante. É un dos momentos previos, un avance do que se escenificará horas máis tarde. É, para locais e visitantes, o espertar dos seus recordos e vivencias, o primeiro sentimento que provoca neles a imaxe creada polos carroceiros. Directa como indirectamente, todo o mundo está implicado no tema, porque de deixar unha maquiniña a que che infle a roda, calquer mínimo detalle, todo o mundo participa. Todo se compensa, o sea, ao pasar eses días quedaste co bon, ca gratificación da xente, de xente que che ven de Madrid, de Barcelona, das zonas que fai 20 anos ou máis que non ven, e dice, pois mira, iso era como nós tal, cando éramos pequenos o víamos nos establecementos, nos oficios, facías así, tal, e ves que a xente incluso chora. Ás 12 da noite sae a primeira plataforma que encabeza o desfile. Por diante quedan horas de moita emoción e diversión.
As escenas sucédense co paso de cada carro, transmitindo o sentimento de identidade colectivo aos centos de persoas que invaden esa noite a localidade, apiñados a cada lado da rúa. Todo o mundo implícase para que o espectáculo carroceiro non desluza. Pois aí a verdade que o día do folión para nós é o día de chantada, pero é o día dos carroceiros, é dicir, ese día os carroceiros sempre teñen algo aí que é o noso día. No desfile acordaste toda desta xente que é unha pena que non estén vendo o folión. Que en sí van a ver despois, porque hoxe en día os medios de difusión e comunicación son, sabedes que se chega a todos os sitios, e van a ver, pero non acordaste de toda esta xente que colaborou con nós. Eso é o máis bonito de todo. O folión é unha celebración en continuo proceso de transformación. Si ben é certo que segue a predominar o arte gremial da época, agora rendese homenaxe a actuais comercios e profesionais da vila. Incluso nalgúns casos son os propios homenaxeados os protagonistas en riba do carro dándolle maior realismo á representación. O folión de carros non temos que entendelo como unha festa, digamos, que nace derivada dun feito ou que nun determinado alguén se lle ocurre. É unha festa que ao longo dos anos, non sabemos cantos, a data máis antiga que temos recollida é do século XIX, que é unha festa que empezaría dun determinado xeito e foi incorporando novos elementos ata a celebración que conocemos en día. Malia a súa evolución ao longo da historia, tanto na temática como na estrutura, os chantadinos tentan manter sempre a esencia e orixe do folión. Mantéñense, por exemplo, tradicións como mollar os eixes do carro co fin de que o seu canto encha de ambiente durante o seu percorrido. Outro dos símbolos que aínda perduran inalterables son as xugadas de vacas e bois que tiran das carrozas e que fan único este espectáculo etnográfico. Non se permiten vehículos de tracción mecánica, que é algo emblemático, algo típico e único en Galicia, porque temos que recordar que o que nos identifica, o que nos fai únicos é a tracción, que sempre é tracción animal. Sempre estes carros deberían ser tirados por xugadas de vacas ou de bois. Os animais marcan o ritmo do percorrido e, se fose necesario, os figurantes baixan para empurrar e evitar un esforzo maior ao animal. O respeto ás xugadas aquí é fundamental. Daí a boa xestión dos carroceiros para manter o equilibrio entre as persoas que participan en riba do carro e o peso que poden soportar os animais. De feito, desde a inclusión das plataformas, parte da interpretación faise polo chan. É un equilibrio que hai aí en canto a que tes que equilibrar o peso que leva o carro e o que se representa co peso que poden soportar as vacas. Todo o conxunto, vacas, plataforma, escenificación, incluso o que dice o relatorio, cando a persona que está encima do palco está relatando que é cada carro, que significa, eso entra polo oído, o sea, aparte que che entra a imaxe entrache pola vista, o relatorio entrache polo oído, completa a imaxe que queren, a emoción que queren compartir. Os carros finalizan o percorrido diante do palco das festas situado na Praza de Galicia. O éxito radita que é unha festa comunitaria, unha festa que parte da comunidade, traballa para mostrarlle ao resto da comunidade o que somos, a nosa orixe mítica ou máxica, incluso, se queremos chamar. E esa outra parte da comunidade observa maravillado o traballo dos mestres facedores e do grupo que os rodea, que os traslada por un momento a súa identidade comunitaria, non a súa identidade personal, sino a súa identidade de pertenza, neste caso, vamos chamarlle de chantada. Ao desfile séguelle o tradicional pregón das festas e a verbena na Praza de Santa Ana. O folión é a antesala das patronais de Chantada e unha das celebracións etnográficas máis antigas de Galicia. Dentro das moitas singularidades desta manifestación cultural está o feito de que apareza un día ao ano e desapareza no territorio o día seguinte. Se gardan as tablas, se gardan as puntas, os apeiros se devolven á xente, o sea, todo eso se garda e depois, ao cabo dun ano, volve a emerxer por mor das redes sociales que os carroceiros removen e moven e volve a surxir esa identidade colectiva da zona. É unha maravilla de ritual. Quen lle ia dicir aquel cativo do barrio de Zaquín que un día caería nel a responsabilidade de seguir mantendo esta tradición viva.
Con esa mesma ilusión e compromiso que nacía naquel neno, este chantadino e carroceiro de raza recolleu no 2016 o relevo ao fronte da Asociación Amigos do Folión. Eu non sabía a dimensión que podía ter isto hasta que nos metemos na xunta directiva. 9 membros forman parte da actual e renovada xunta directiva, unha nova etapa na que se marcan novos retos de futuro sen renunciar aos valores e raíces do Folión. Estamos intentando ahora darlle un pouco de auxe ao carro, vamos a intentar, dependendo da situación económica que nos encontremos agora ao final de ano, a ver, pensamos que a cousa pode ser factible, invertir en comprar un par de carros, facer desde dentro, facer uns obradoiros continuistas do que xa se viña facendo, elaborar carros do país, inda que non entren en concurso, que sean o emblema do desfile. Non sei, temos aí varias ideas en proxecto e non sabemos aínda a idea a seguir é a conservación do carro. Porque o folión de carros de Chantada está máis vivo que nunca.